Benvidos e benvidas a outra conversa de Orgullo Galego, a terceira desta semana. Sabedes que estas conversas están enmarcadas nestas cuartas xornadas de Entroido. Comezamos hai un par de semanas falando sobre os currumiños e Mos, esa figura do Entroido de Mos que están a recuperar e que tamén neste ano actualmente están recuperando en algunhas parroquias de Vigo. Continuamos con Entroido de Aguas Santas en Cotobade, un Entroido que vai sair este ano despois de varias décadas. Falamos tamén con o noso sobrino do Entroido de Laza sobre Entroido, Muller e Tradición, e xa esta semana falamos sobre Entroido do Courel, Farrumecos e Sobradelo, e hoxe vamos falar unha cuestión máis teórica, podemos dicir, que é o carácter simbólico e ritual do porco no Entroido. Esa vindeira semana remataremos con Felipe Castro para falar sobre o oso de Salcedo, orixe e significado desta mascarada. Todas estas conversas, igual que as xornadas dos anos anteriores, nas que falamos tamén de cuestións máis teóricas de análise do Entroido, falamos sobre outros entroidos, como poden ser o da Abelleira, en Muros, os Merdeiros e Vigo, Entroido de Samede, Entroido de Vilaboa, Laza, Viana, Vilariño, de moitísimos entroidos, tédelas todos na nosa canle de YouTube, en formato podcast tamén no iVoox e no Spotify, e aí é onde vades a poder acceder a todo isto, ao igual que estas conversas, non? A idea delas é que, sirvan un poquinho tamén para coñecer máis sobre o significado do entroido, o todo o traballo que hai detrás de todos estes entroidos, que sempre dicimos que non é só unha festa, é moito máis que iso, non? E poder coñecer, como digo, o seu significado, as súas figuras, todos os seus ritos, porque os entroidos tamén son moito máis que as súas máscaras, e todo iso, tédelo nas nosas plataformas. Penso que se está entrando por aí. Entón, vamos hoxe comezar con esta conversa con Anxo Rosales, que etnógrafo, e con el vamos a falar dun tema que, está todo por descubrir,
pero que é algo que nos preguntamos moitas veces e é a importancia e o significado e todo o que hai alrededor da figura do porco en xeral na cultura galega, pero tamén no entroido. Entón, vamos a darlle paso, vamos comezar coa conversa e, como digo sempre, se queredes deixar as vosas reflexións, comentarios, etc. polo chat, adiante. Vamos alá. Moi boas, Anso. Hola, boa noite. Boa noite. Bueno, en primeiro lugar, darche as grazas pois, por participar destas xornadas, estas horas ademais, e bueno, darche a benvida. Non sei, no YouTube seguro que non, pero creo que no Twitch é a primeira vez que andas por aquí, verdade? Sí, no, e aparte, bueno, sempre o digo, cada vez que teño que falar diante de público, con público ou sen público, como neste caso, claro, non estou habituado, entón sempre me vai a custar ao inicio poñer o piloto automático. Comentábamos outro día este tema, non sei con quen era nestas xornadas, que non sabes que é pior, se ter diante xente que che está a ver ou ter diante xente que non a podes ver, non? Non sabemos moi ben que é pior. Os dous formatos os considero malos. Bueno, pero tamén para iso creo que xa estás máis que curtido, non? No. Nada, vamos a comezar coa conversa. A idea, pois, bueno, é desenvolver unha serie de ideas aí, un guión que logo, como digo, ti podes pisar unhas preguntas con outras sen ningún problema, podes, bueno, espallarte o que ti vexas necesario, se vemos que te espallas demasiado nunha pregunta, xa me encargo eu de Córtame, sí. Pero nada, aquí estas conversas están para poder, bueno, pues, reflexionar e poder falar, que eu creo que é necesario, porque sempre digo que as redes sociais a día de hoxe toda esta inmediatez que se están obligando a facer, que si vídeos curtos, que si non sei que, bueno, tamén hai que combatir eso e ter espazos nos que poder reflexionar un pouco máis. Entón, para comezar, sei unha pregunta máis xenérica, non? E é que representa e cal é a importancia do porco na cultura galega? A ver, si o reducimos só ao puro utilitarismo, non? Claro, é un elemento tal, como aporte cárnico para unha casa. Entón, e de feito, é un marcador sociocultural, porque daquela, evidentemente, estamos falando, sempre nos estamos colocando nos anos 50 para atrás, non? Sí. Claro, unha casa se diferenciaba, ou as casas se diferenciaban entre as que tiñan porco ou criaban porco e aquelas que non? Entón, aí xa un marcador, non? E de feito, era unha maneira de medir, non, o capital dunha casa. Dicir que unha casa era de pan e porco, xa indicaba que era rica, non? E de feito, claro, dentro do ano era importante o porco para o goberno da casa. E aparte, a min sempre me gusta remarcar a palabra esta, a frase, porque realmente o goberno da casa ven sendo a traducción literal de economía. En grego, oikos nomos ven sendo justamente o goberno da casa. E neste caso o porco era o elemento principal, non? E de feito, e moi importante tamén isto, non? Que consideraban, e non só aquí en Galicia, tamén en Portugal, e teño registrado en algún outro sitio máis, a importancia de que unha muller fose boa gobernadeira dunha casa era justamente, o demostraba en distribuir perfectamente ao longo do ano ese porco, non? Esas comidas diarias, e a importancia de que chegara, que eso xa falaremos despois, a importancia de que chegara ao día da seguinte matanza
que chegara aínda un anaco de porco vello, non? Do porco vello. Entón, claro, fundamental o porco, non? Sí, insisto, se o limitamos única exclusivamente a eso, ao elemento como alimento. Pero claro, Sí. hai máis, non? Hai máis, hai esa carga simbólica que tamén ten, non? Na nosa cultura. Non só na nosa cultura, digo, Galicia, sino cultura europea. Sí. E nada, unha cousa tamén que quisiera remarcarse dende un principio, como o tema sobre todo da matanza, que de feito se consideraba unha festa, de feito a festa do porco era unha das denominacións que recibía en Vilaboa. Estamos ante un sacrificio. Entón, unha das cousas en antropoloxía, cando a antropoloxía nace no século XIX, un dos temas principais é justamente o tema do sacrificio, non? E unha das cousas que queda claro é que en todas as culturas o elemento principal, ou digamos que o animal, por definición, que se sacrifica é un animal, digamos que é sempre o animal doméstico, e son moi excepcionais os casos onde o que se sacrifica é un animal salvaxe. De feito, hai, xa digo, se contan cos dedos da man, non? Pero dentro do que son os animais domésticos, como elementos de sacrificio, en Europa o porco ten un elemento, digamos que é un elemento ambiguo, ou é un caso particular, non? Que veremos ao longo da charla. Por exemplo, na cuestión da matanza, que é algo que, bueno, entre novembro, febreiro, cando se desenvolve, pero especialmente nestas semanas, non? É un pouco que representou a matanza, claro, en cuanto, pois, por exemplo, a afianzamento, non, de lazos sociais, ritos de comensalidade, a importancia socioeconómica, por suposto, bueno, a importancia que tiña en cuanto a alimentación, non? A supervivencia das propias persoas, non, desa casa. Entón, en liñas xerais, eso que representou, porque a día de hoxe, aínda que esa matanza xa non ten esas connotacións que podía ter igual hai 70, 100 anos, non? A ver, volvo a dicir, o tema de que a propia matanza estaba clasificada como festa, e entón, como festa, evidentemente, era un elemento non privado, sino en todo o contrario, era colectivo. E tanto nos días de matanza como despois nos días de entroido, era fundamental xusto aquelas casas que non mataban, as outras contribuían xusto neses días de matanza e despois nos días do entroido, todas as casas que mataban, digamos que se esforzaban en darlles a esas outras casas anacos de carne, non? No tema da matanza, evidentemente, as pezas así máis frescas, tipo o fígado, a figadeira, o que se chamaba a figadeira, non? E era, entón, digamos que se facía non aparentemente algo tan privado como podía ser justamente a morte do porco para unha casa, o sacrificio do porco para unha casa, se ve que se facía colectivo, non? E despois no entroido iso se remarca un montón, non? O feito de que nesas datas é importante que todo o mundo coma carne, non? E compartila. E aparte é fundamental. E é algo que unha e outra vez o remachan, non? Que o repiten. A importancia esa. Me comentan por aquí, non lembro a referencia, pero creo lembrar que para os gregos Ceres foi quen lles ensinou a sacrificar os deuses e a primeira víctima foi un porco. Sí.
Sí, no, xa digo, o estatuto simbólico, por decirlo así, do porco, o feito completamente diferente a calquera outro animal. Non? Xa que digo, normalmente eran animais domésticos os que se sacrificaban, no caso europeo, todo ese sistema de crenzas e de ritos ao redor deste animal en concreto faino único, e se ve que tiña un estatuto especial importante nese sentido. E existían, digamos, algún tipo de ritos e crenzas a hora de sacrificar o porco? Quero dicir, unha serie de ritos, pois, concretos, unha serie de crenzas, pois, a hora de sacrificalo, pois, que, pois, imagina, pois, o matachín que tiña que facer algo, bueno, quero dicir, en xeral, non? Si tamén nesto había crenzas asociadas. Sí, bueno, vou botar man das miñas notas, non sei, porque insisto que ainda son bastantes, non? Entón, para min, importante o tema de descubrir por unha banda que hai toda unha serie, estou me centrando agora no que é a matanza, vale? Entón, hai toda unha serie de pezas e, claro, que o problema é que varían. A mellor, xa só dentro da nosa zona, nun lugar era das que vou a falar, a mellor era unha peza en concreto e, en cambio, nun lugar veciño era outra, non? Hai bastante variedade, non? Pero, digamos que centreime así nos máis sinalados. Entón, hai unha serie de pezas que só podían comer os homes, por exemplo. Estamos falando da matanza. Entón, na zona de Zanfoga, en Pedrafita do Cebreiro, conseguira o dato de un libro de Xoán Carlos García Porral sobre a matanza do porco do ano 2020. E a cuestión é que o que di era tan interesante que houve un día que alá me fun a Zanfoga, non? E entón, aí hai a primeira, cando matan e abren o porco, o primeiro que fan é abrir o porco nunha zona que lle chaman a espiñela. A espiñela é, digamos que, sería a sínfise púbica, vale? Porque dende aí se quita a tripa. Entón, é a primeira peza que quitan, vale? E esa peza, que lle chaman espiñela, que curiosamente el no libro se confunde, fala que é o espiñazo, pero os propios veciños me especificaron, non, a espiñela é esa peza, é unha peza de carne que hai xusto onde se xuntan, digamos, que os xamóns, non? Na zona, hai a sínfise púbica e é o anaco de carne que cubre esa parte, non? E é unha peza que só poden comer os homes. Entón, evidentemente, cando é a matanza hai lume para ferver auga, etc. Entón, aproveitan ese lume xa para asar ese anaquiño e o reparten entre eles, non? E incluso din que as mulleres non poden comelo porque din que despois non poderían parir. O sea, e aparte, este detalle mo especificaron varias persoas, vale? Non é que non queden embarazadas, non, é que despois non van poder parir, vale? E despois tamén, xa digo, aí en Pedrafita sería eso, a espiñela. Teñen outra peza que sería a paxarela, que viría sendo o páncreas, que, ao contrario, os homes non poden comelo, porque se comen a paxarela, din que despois, digamos que teñen tal vértigo que si subisen ás árbores caerían ao chan, vale? Despois, tamén, noutros casos, falan que hai pezas que só poden comer os rapaces. Entón, o típico é que aos rapaces lles corresponde, insisto, o que dixen antes, dependendo dos sitios. En algúns sitios corresponde aos rapaces o rabo, é unha peza que só levan eles. Noutros sitios hai unha peza que se lle chama asadura, e noutros sitios lle chaman o lagarto, tamén unha peza que só poden comer os rapaces. Noutros sitios hai unha peza que só pode comer o
párroco o abade, de feito lle chaman así en Portugal, a asadura do padre, vale? Entón, xa digo, temos por unha banda isto, pezas que só poden comer os homes, e evidentemente, a hora da matanza, cal é o protagonista principal, que é o home, lóxicamente, que sería o matador, non? Entón, tamén, hai pezas que só pode comer el, e tamén varía. Entón, en algúns sitios hai sería a primeira vértebra cervical, de feito, na zona da Insua, en Ponte Caldelas, na zona de Cotobade, e chaman justamente o oso do matador, vale? É unha peza que só pode comer el. E entón, a parte disto, que máis elementos podemos destacar, justamente, non? É na comida asociada á matanza. Xa falábamos antes do tema das mulleres, que a importancia de ser boa gobernadeira e que chegara esa carne ao día da matanza, non? Tiña que chegar carne vella, carne do porco anterior, ao día da matanza. E entón, de feito, na zona miña de Vilaboa, xa dicían que o porco vello tiña que ensinarlle o camiño ao novo esa comida. Na zona da Cañiza tamén, o vello tiña que chegar tamén ao novo. E isto, digamos que o representan moi ben en Portugal, nun sitio chamado Fratel, onde, de feito, chegaban a bater, o sea, que a tocar físicamente ese anaco de carne vella do porco vello, chegaban a tocar físicamente ao novo, ao que acababan de matar, non? Entón, aí, xa digo, hai todo un simbolismo aí detrás. Iba a preguntar, por eso, quero dicir, e como é ese, quero dicir, chega un anaco do porco vello a seguinte matanza, quero dicir, e como hai esa batalla, digamos, como resolvían iso? Claro, dadvos conta que realmente no tema da matanza é un momento crítico, realmente, non? Hai se corta a continuidade, por decirlo así, dentro desa casa. Entón, hai que asegurar que haxa unha continuidade. Entón, xa digo, no caso portugués, en caso de Fratel, o simbolizan moi ben, non? Hai ese contacto entre ese porco vello que morre e que continúa nese porco novo, non? E de feito, outra cousa que tamén fan, e vese que a mensaxe tamén é a mesma, non? Que cando arrincan as uñas do porco que acaban de matar, as uñas tamén as lanzan as guindan dentro do cortello, porque din que dá boa sorte, claro, un elemento do porco vello que vai dar sorte despois para cando nese cortello chegue o porquiño de cría novo. Entón, xa digo, a mensaxe xira aí en torno a cubrir ese momento de corte que hai e a que haxa unha continuidade, non? Comentan aquí, mira, o bocado de frade tamén o din os franceses, pero dun polo. Anda. Vale. E algo que quero dicir, é unha dúbida que eu sempre teño, supoño que, claro, é complexo resolver, pero é por que o porco é tan importante, por que ten tanta presenza no Entroido? Falamos dun período de matanza, tamén que chega o período de Cuaresma, quero dicir, que influe máis, menos, quero dicir, realmente por que é tan importante nesta época? A ver, evidentemente si hai... Bueno, aí perdinte. A ver, evidente... Sí, dalle. A ver, evidentemente si digamos que ese contraste entre o que é o Entroido e o que despois vai a ser toda a Cuaresma ata que chegue a
hasta que chegue a Pascua, lógicamente son dous períodos marcadamente diferenciados, non? E justamente polo tema da carne, a parte de por diferencias no comportamento, se queredes, desenfreado nesas semanas de entroido e despois, evidentemente, moito máis recollido no tema da Cuaresma, non? Pero, claro, o que despois si é certo que despois, ou se nos fixamos en que cousas se fan na época do entroido, vemos que hai como unha especie de repetición nalgúns elementos do que pasaba justamente nesa festa da matanza. Vemos que reaparecen certos elementos outra vez despois no entroido, non? Se reproducen esos elementos. E o principal é esa importancia de comer e que sexa unha comida colectiva. De feito, na zona de Palas de Reis, creo que en Palas, agora estou falando de memoria, estou tratando de localizar o dato, pero aí, de feito, é obrigatorio, ou era obrigatorio comer 7 veces o martes de entroido. E é algo que tamén recollen os portugueses, non? Que nese día hai que comer 7 veces. E tamén, claro, o que tiña, isto mo dixeron na zona de avión, non? O que tiña porquiño entroidaba grazas a él. Tanto é así que normalmente mataban un porco que lle chamaban o achegote. Despois de ter xa matado en novembro ou en decembro, dependendo das zonas, despois había algunhas casas que para reforzar, por decirlo así, ou para ter máis carne no entroido, volvían a matar outro que lle chamaban o achegote, non? Entón, a importancia tamén de comer e evidentemente, o contraste co xexún da época da Cuaresma, non? Sí. Tamén un tema que chamoume atención e pareceme curioso, non? E é que ti falas tamén nos teus escritos sobre que o bispo de Mondoñedo, Antonio de Guevara, tentou prohibir o guardar a carne afumada até Pascua, non? Chamoume atención, ademais, porque xa na época de defuntos hai recollido, non? Tamén prohibicións este mesmo bispo, que o que comentaba Era moi activo. Era moi activo niso. Tamén é certo que non lle, polo que vexo, non tivo moito efecto, non? Pero non sei que te podes contar disto. Sí, a ver, inda que a prohibición sexa eso, século XVI e no bispado de Mondoñedo, esta co final tamén, novamente, estamos falando de algo, e aparte bastante complexo, non? Aí sí eu correría o risco de perderme nos detalles. Si decir que era un ritual que hai testemunhas aquí, o sea, en Galicia, no norte de Portugal tamén, pero que despois o mesmo facían en Irlanda, que de feito lle chamaban, evidentemente en gaélico, lle chamaban, eu o traducín como o xan do inverno, non? E era tamén unha peza de carne do martes de entroido que gardaban para despois de pasar a Cuaresma. De feito, en Inglaterra tamén o luns de entroido lle chaman o Call of Monday, e tamén era o día que tiñan eles para comer abundantemente, e despois tamén gardaban como uns filetes que lle chamaban os collops e que se gardaban despois tamén para a Pascua. E en Francia tamén, de feito, se gardaba e os exemplos franceses son, xa digo, son bastante curiosos, pero aí, insisto, corro o risco de perderme e de confundir. Pero digamos que podríamos pensar tamén que é un
podría ser algo tamén utilitario, algo de dicir, bueno, sobrou carne o martes de entroido, non podemos comer na Cuaresma, o poñemos no fumeiro, o guardamos e despois, cando en Pascua xa podemos volver a comer, o comemos. Podíamos pensar que simplemente é isto, pero vemos que non, porque con esa peza, xusto con esa peza se fan, esa peza que se garda do martes de entroido a Pascua, tanto en Irlanda como nos casos nosos, e como nos casos franceses, con esas pezas se facían rituais concretos. O sea, que tiñan van máis alá desa posible explicación práctica, non? De guardar carne para pasar o período de Cuaresma. E tanto é así que, por exemplo, aquí nos nosos que eu registrei, esa peza que se guardaba non se comía e era para despois, en maio, polo tanto, na época da Pascua, en maio, cando se labraba, era con esa peza coa que frotaban o cachazo, o pescozo dos bois, justamente para que non se ferisen co xugo, non? Nas labradas. No caso irlandés tamén tiña unhas propiedades profilácticas esa peza. E no caso, despois tamén, entroncando con isto, si hai esa peza que o bispo intenta prohibir, e que xa digo, ten despois ese valor profiláctico para despois en Pascua. Despois hai todo eso, supoño que mo vas a preguntar, hai esas loitas cos restos, cos osos dos restos das comidas do martes de entroido, non? Onde tamén se facían bastantes rituais, non? Con eles. Entón, digamos que... Sí. Dime. No, digo que eso precisamente sí que che iba a preguntar, non sei se nos podes desenvolver un pouco máis e enlazalo xa con, digamos, a presenza tamén de ritos alrededor do porco, no propio entroido, xa citaches varias cuestións, non? Pero tamén falas, non, de que se usaba incluso, entendín eu, como para humillar a outros veciños ou da aldea asolado, o roubo da carne tamén. Desenvólvenos un pouquiño máis todo isto. Sí, a ver, aquí a cuestión é porque realmente podemos meter nun único grupo a toda unha serie de elementos e que se ve despois que todos teñen, digamos, que o mesmo sentido, non? Entón, o que vemos que se facía cos mecos, que os mecos, digamos, que durante os 3 días ou as semanas de entroido presidían a festa, e que había que defender durante eses días porque viñan os mozos de outros lugares a intentar roubar o meco. Unha vez que chega o martes pola noite, ese meco que se defendeu ata ese momento, hai que botalo fora. Hai que botalo fora e hai que botarlo ao veciño, porque se ata ese momento tiña un valor positivo, a partir do martes pola noite, o seu valor invírtese. E, de feito, se antes era algo que había que defender con uñas e dentes, despois a loita é ao revés, non? Temos, digamos, que había que evitar que os demais deixaran o meco. Entón, algo semellante se facía tamén justamente con eses osos que eran os restos da comida do martes de entroido. Digamos que os osos da cacheira, había despois esa loita, non? Entón, en Portomarín, en Mourente, aquí en Pontevedra, unha vez que a xente remataba de comer, intentábase
justamente deixarlle eses osos aos veciños. E despois o chiste era despois dicirles ahora roede o resto do ano, quedades cos osos, e agora roede, non? Roede con eles. E entón, isto que eran loitas interparroquiais, vemos que a nivel intrafamiliar tamén se producía. E entón, na zona de Forcarei, como dixeron en 3 sitios máis ou menos veciños, pero bueno, son 3 concellos diferentes realmente. Vemos ahora a cabeza Pereira de Forcarei, Vilatuxe tamén, e me queda outra atrás. A cuestión é que neses sitios lle chamaban correr o Antroido, era para eles, as diferentes familias, ir visitarse nos diferentes días. O domingo tocaba a un facer a comida e invitar aos demais da familia, o luns de Entroido era outra casa desa familia, e a cuestión é que o martes a ninguén quería ser o que lle correspondía o martes, porque tamén decían que lle quedaba o Entroido na súa casa o resto do ano. Entón dicían que era negativo, non? Entón, xa digo, vemos que a mensaxe sempre é a mesma, non? E se fai ese tipo de rituais, se pode facer con, xa digo, co meco. Outra cousa que, claro, non temos en conta, pero se nos fixamos nas kermeses, as kermeses na zona de Holanda, na zona de Alemania, hai unhas festas de verán que chaman as kermeses, que poden durar incluso unha semana, e tamén están presididas durante eses días por un boneco de palla, que de feito lle chaman o kermese, recibe o nome da propia festa, non? E ese tamén, no último día, tamén é tamén hai que expulsalo e hai que queimalo e incluso se enterra tamén, non? Entón, digamos que incluso fora da época de Entroido vemos reproducirse os mesmos ritos, non? E nada, veme incluso máis cousas. Estaba pensando ahora mesmo, e remato así isto con algo que ahora nos pode pasar completamente desapercibido, e é o famoso pucho do Entroido Ribeirao. Se vos dades conta, o martes, ao final, choran por el. E a cuestión é que hai un par de anos falando con Seixas, e comentándolle, comentara eu, bueno, e realmente este pucho non sería antigamente un Entroido, un meco que se levara. E entón el fíxome referencia a un libro de Emilio Araúxo que está descatalogado, desgraciadamente, onde ten datos recollidos justamente do Entroido Ribeirao, pero claro, dos anos 50 para atrás, onde efectivamente falaban de que era un boneco de palla. Era justamente ese pucho que ahora vemos, antigamente era justamente un Entroido, non? E vemos tamén como se facía ese ritual que agora ainda conservan eles co tema do choro do pucho, pero que incluso nesa zona había ao principio do Entroido, o de desenterrar o Entroido cando se empezaba, e digamos que ao final se volvía a enterrar, non? E nada, insisto, unha e outra vez as mensaxes son as mesmas. Non te ollo. Agora. Tiña isto apagado. Hai un tema a min tamén que me parece moi chamativo e é do uso medicinal do touciño, non? Desto que nos podes aí contar, porque, é dicir, que uso medicinal pode ter o touciño? Sí, a ver, xa vos dixen, no tema dese anaco que se gardaba do martes do Entroido ata
ata despois da Pascua. Xa digo, a zona de Ponte Caldelas o que facían era ese anaco o que facía o empregaban justamente para o tema do cachazo dos bois, vale? Sí. Pero curioso é que en Irlanda, insisto, tamén unha vez que chegaba a Pascua, cada membro da familia comía un anaco dese anaco desa peza que se guardaba e dicían tamén que tiña propiedades. E o curioso é que nas comunidades, o sea, na zona de Pensilvania, estamos falando en Estados Unidos, xente descendente dos colonos holandeses, ainda conservan tamén uns rituais onde tamén o martes fan o que chamaban os fastnachts, que son como uns donuts, realmente sería, digamos, que as nosas filloas, pero bueno, eles serían formato donuts. E entón, o aceite, ou digamos que, claro, o pingo con que se fritiran eses donuts do martes, ese aceite tamén se conservaba e era un aceite que despois tamén tiña propiedades medicinais, non? E entón vemos como, tirando así do fío, colonos holandeses e os seus descendentes ainda manteñen eses rituais e unha variante do que nós temos, non? Do que realmente nós tamén temos. Me comenta por aquí Carlos Ares, que lle mando un saúdo, xa estivo outro día tamén, falando de bonecos e palla, dicir que os lardeiros toman o seu nome do lardo, que é a grasa que cría o porco debaixo da pel. Aos gaiteiros que amenizaban os fiadeiros en Troido, nalgúnas zonas oriente Ourensán, pagábanlles con touciño. Sí, no, e agora que di eles, o do lardeiro, e tamén na zona de Fornelo de Montes, creo que o cito no artigo, pero vou a recoller, porque claro, é para non confundirme dos barrios. Entón, en Calvos, que é Fornelos de Montes, entón, a disputa no Entroido era entre dous barrios, non? Entre o barrio de Alén e o barrio da Curuxeira. E a cada un dos barrios lles correspondía de facer un boneco, vale? Entón, o larfón sería o larfón que ven significar como dicilo, o da gula, o que ten gula, non? O larpeiro. Eso facía o barrio da Alén e a Curuxeira lle correspondía facer a laceira, que sería a esfameada. E entón, no final do Entroido, o que facían era cada barrio leváballe, era esa entronca co que dixen tamén antes, cada barrio levaba o seu boneco a enterrar a terreo do barrio rival, non? Sí. E quedaba aí enterrado, non? Entón, novamente, a mesma mensaxe. Tamén contanos un pouco sobre isto de que falas o testamento do porco, porque eu coñezo o enterro da sardiña, coñezo o testamento do burro, bueno, temos, aínda que é distinto de outro contexto, temos o enterro do Rabacholo en Pontevedra, pero quero dicir, isto do testamento do porco, que é? E ten algún tipo de vínculo co enterro da sardiña? Sí, a ver, de feito, pasárame completamente desapercibido este dato cando escribín como lle chamo eu aos artigos que escribo, os precipitados, nos dous sentidos da palabra. Entón, pasárame completamente desapercibido un detalle realmente fundamental e bastante coñecido, de feito, pero bueno, xa digo, desto que a mí se me pasou
completamente, xa digo. E entón, si é certo que hai referencias do testamento do porco xa no século IV despois de Cristo, o testamento un Porcelli, que é o testamento do porquiño Brunio Corocota, non? Que o cita despois San Xerónimo, despois Erasmo, e despois tampouco é que haxa moitas, non hai moitos datos máis, porque si me consta que en Mallorca hai tamén un testamento, un enterro do porco. Por simple curiosidade, no 2011, na Voz de Galicia, en diferentes artigos, houbo enterro de porcos en Meis, en Monteporreiro, pero eu creo que deberon de ser anecdóticos, porque non me consta de que houberan ni que tivese, digamos, que profundidade temporal, nin continuidade realmente, non? Eu xa digo, creo que debeu de ser algo anecdótico. Pero Monteporreiro, Pontevedra, non? Sí, en Monteporreiro, Pontevedra, sí. Sí. E en Meis, e no ano 2011, e non soube nada, creo que non hai máis información, o sea que debeu de ser algo que fixeron eses dous, ese ano, os dous, e non sei, algo curioso. Pero para mí sí é importante o feito de que no século XIII, no carnaval en Venecia, na praza de San Marcos, no Xoves Gordo, e baixo a mirada do doxe, o duque, o sea que a maior instancia gubernamental, había, digamos que, nese carnaval, na praza de San Marcos, había un sacrificio e unha distribución de porcos, había como unha especie de caza, se cazaban, se sacrificaban e se distribuía a carne de porcos. Curioso é que despois no Carnaval de Roma, presidido polo propio Papa, vale? Saían fora das murallas de Roma, ata o que chaman o Monte Testaquio, e aí facían tamén como unha especie de remarco o tema de que diante da máxima autoridade papal, o sea, que diante do Papa. Entón, nese monte, que é un monte artificial con restos de ánforas romanas, entón, dende o cumio, soltaban diferentes animais e un dos animais que había que cazar, que cazaban, etc., simulaban como unha especie de caza, e uns dos que cazaban tamén era, cito aquí, subían ata o cumio 2 carros cheos de porcos que despois precipitaban ladeira abaixo e facendo que a carga se liberara, e despois entón o populacho, non, ao berro de al porco, dedicábanse a despedazar eses animais, non? Entón, para min é importante, cito o tema de Venecia e cito o tema de Roma, porque evidentemente como dicilo, as diferentes capitais se coñecían unhas ás outras, por dicilo así, non? O sea, que hai nesa época, os de Madrid sabían que tipo de entroido había en Roma e que tipo de entroido había en Venecia, non? Entón, ao que vou é que estes dous casos, xa vos digo, século XIII, pero despois tamén no XIV, XV, se facían estas cazas e matanzas, non, de animais, entre os cales estaba justamente o porco. Entón, o dato que a mí se me pasou completamente desapercibido é o tema do enterro da sardiña en Madrid. E claro, a sorpresa miña foi saber que Pascual Madoz, en 1847, ao falar do enterro da sardiña en Madrid, di que, en realidade, que antigamente
o de sardiña é como unha especie de corrupción da palabra, e nesa corrupción da palabra o que fixeron foi cambiar tamén ao protagonista dese enterro. E é que antigamente era él lo di como enterraban unha canal de puerco, vale? E que despois, por corrupción, pasou a chamarse, supoño que de cerdina, sardina, e de aí deixaron justamente de enterrar esa canal de puerco e pasaron a sustituílo por unha sardina, realmente. Pero que antigamente o que se enterraba era un porco, non? E despois a sorpresa de ver aquí en Galicia, en Abanqueiro, Boiro, o tema de que se enterraba tamén un anaco de porco, pero cun detalle importante porque enlaza con outras cousas das que eu no seu momento xa tamén falara, e é que se leva en procesión en Abanqueiro, xa saltei de Madrid, ahora a Abanqueiro. En Abanqueiro enterraban o anaco de porco, que levaban en procesión, o levaban a enterrar ao quinteiro, ao eido da casa do último que casou nesa parroquia. E claro, entronca con co tema este xa digo, co tema de Vilaboa, co tema das madamas, o galo, etc., o tema dos casados novos, etc., xa me ten aparecido máis veces, non? Entón, o feito de que en Abanqueiro sexa o lugar de enterramento, sexa justamente o eido do último en casar, ten todo o sentido, non? Ten todo o sentido. E bueno, tamén, ainda que os datos son escasos, si sei que, por exemplo, en Yper, que é unha provincia flamenga de Bélxica, tamén teñen o que lle chaman o Begrafenis van het Hespebein, que sería como un lacón, un xamón, que despois, que tamén nesa kermese, ao final, tamén enterraban, non? Entón, tamén vemos que é un ritual que se repite e que podemos topar fora do entroido tamén, non? E nesta... Quer dicir, porque realmente tú, todas estas investigacións, entendo que, bueno, realmente, claro, aquí que falábamos bibliografía, non había nada. Non sei se está axudando a poder entender esa investigación noutras culturas, non, de Europa, que poden axudar a dar sentido a igual información soltas que atopas por aquí, non? Non sei se isto sí que te axudou realmente. A ver, temos un problema básico. E efectivamente, o sea que si poñemos, faláramos antes, si poñemos 150 ou 100 anos de bibliografía a nivel de Galicia, collamos o tema que collamos, vemos que a información que se manexa é extremadamente escasa, por unha banda, e extremadamente superficial por outra. E ainda por riba, hai tendencia a repetir ata a saciedade datos pois que a mellor foron recollidos pois nos anos 20, nos anos 30, etc. Entón, non hai información nova, quero dicir con isto. Entón, escasos, superficiais e de feito, e eu, para min, o máis grave de todo isto, e eu poño o caso poño o exemplo de Vilaboa. O exemplo de Vilaboa. Entroido de Vilaboa. O feito, vamos ao centro. Martes de entroido, as madamas e galáns fan a corrida do galo, a danza do galo, e son elas as que matan o galo, vale? E que ainda algún dos informantes nos diga é aquela que conseguía matar o galo
esa, durante o ano, nese ano que entraba, aseguraba o seu matrimonio, aseguraba que iba a casar, non? Ben, este pequeno dato, o feito de que sexan as madamas as protagonistas da corrida do galo, ben, buscando bibliografía fora da nosa zona, ben, o descubro no centro da península, o descubro en Bélxica, o descubro en Holanda, o descubro en Alemanha. Me vou para Europa do Leste, tamén. E nun lugar, unha comunidade húngara que vive en Bardarac, vale? As mozas son as protagonistas da corrida do galo e aquela que consegue matar o galo tamén se dicía que aseguraba o seu matrimonio ese ano. Mesmo núcleo duro do ceremonial e mesmo mini mito asociado a ese rito. En dous puntos extremos de Europa, vale? Solto este rollo para a seguinte reflexión. Cando nós non recollemos, nos estamos negando a nós mesmos o noso patrimonio. Estamos minguando o noso patrimonio e non lle estamos dando importancia. Ben, perfecto. Cada un na súa casa pode facer o que lle dé a gana, non? Ben, perfecto. Pero, estamoslle escamoteando e roubando información non só a nós mesmos, sino que estamos impedindo que os de Bardarac entendan mellor o seu ritual grazas aos nosos datos. Claro. E para min iso é máis escandaloso, é máis obsceno. Entón, que nos furtemos a nós mesmos esta información, vale, pero é que lle estamos quitando a un mosaico cultural europeo e estamos quitando pezas fundamentais para que eles entendan a súa cultura. Entón, para mí, iso é grave. Iso é grave. Entón, volvendo ao tema noso de hoxe, desgraciadamente, para entender certas cousas, e se queres, non sei se hai que rematar ou non, pero xusto do mesmo xeito que nós necesitamos os datos deles, eles van necesitar os nosos datos. Os nosos datos, vale? Claro. Claro, entón, que nós, por exemplo, lle chamemos a unhas pezas de embutido ou de como se chama, bueno, de comida, digamos que especial, como pode ser o Pedro, que tamén lle chamamos o paiolo, o botelo, que a tripa cega lle chamemos a fin do mundo. Entón, hai toda unha serie de palabras que, curiosamente, toman sentido cando as vemos repetidas. O figureiro, que sería como unha especie, o pastor, un pastorciño, non? E chamamos tamén a tripa gorda ou ao embutido que se fai con ela. Ben, todas estas palabras soltas, que para nós non ten sentido, toman un sentido completo cando as comparamos con e topamos esas mesmas palabras con rituais asociados en Francia ou en Cataluña, etc. ¿no? Entón, claro, necesitamos a información de fora, do mesmo xeito que eles necesitan a nosa. Eles necesitan a nosa, efectivamente. E tamén tiñes unha conversa desta temática nas xornadas da Saga, creo que foi na pandemia, no 2020-21, e daquelas falabas, dicías, bueno, a ver se unha vez poidamos recuperar a normalidade, poder recoller máis información, poder ampliar todo isto. Non sei se ao longo destes últimos anos tiveches a oportunidade pois de poder atopar respecto a
esa charla, non? Máis información, novos informantes, que che puidese dar máis sentido a todo o que levas escrito, non? Sí, sí, está claro que o precipitado que se publicou no 2019, non? E despois a charla que se fixo cando foi o tema do COVID, claro, eso quedou obsoleto. Evidentemente, sí que hai máis información. E para min é importante realmente e entronca co que acabamos de decir, realmente toda esta información a nivel eu empreguei hai pouco en Castrelo de Miño. En linguaxe administrativa hai o que se chama incoar expediente, non? E é iniciar, abrir un expediente, e empezar a recabar información, non? É o que significa o de incoar expediente. E realmente é o que se está facendo. O sea, que estamos incoando expediente, abrindo un expediente e con esta información, digamos que nova, o que estamos facendo realmente é tratar de ver o sentido que pode ter e elaboramos a enquisa para traballar sobre o campo. O sea que realmente non temos nada feito. O único que fixemos foi iniciar a investigación, nada máis. E realmente, coa información que temos, o único que podemos facer é elaborar a enquisa e tratar de, canto antes, obter información. Mentras haxa con quen conversar. Claro, efectivamente. E a Eso quen é preguntar. fundamental. O sea, Mira, mándame por aquí, por Instagram, por privado, unha pregunta e din que por que nos entroidos hai tantas formigas, tantas vacas, tantos osos, pero, sin embargo, non vemos tantos porcos sendo tan importante. Di si realmente sí que os hai e é el que non o ve, di, ou si realmente o porco tamén ten unha presenza, pero doutro xeito, non? bueno, evidentemente ten a súa presencia culinaria abrangue todo, non? Nese sentido. Claro. E sabimos o tema de loitar intrafamiliarmente, interparroquialmente cos osos. Claro, por que outros animais? Insisto novamente, estamos incoando expediente. En canto sí, bueno, aproveito sí para comentar algo que para min sí que é moi interesante e tamén estánme chegando ainda, digamos que pequenos retazos, pero que todos van no mesmo sentido. E é que o tema dos zoomorfos, claro, hai os máis coñecidos e os máis abundantes son justamente o équido. Digo équido porque hai veces que é o cabalo, hai outras veces que é a mula e outras veces que é o burro. E o bóvido, porque hai veces que é a vaca e outras veces que é o touro, non? Meto a cuña. En Castrelo de Miño, ainda hai relativamente pouco non me vai a sair a parroquia. A ver se me sai despois. Nada, nos topamos con que, porque moitas veces saen, estas figuras saen en parella. Hai moitas veces que sai, en Vilaboa, por exemplo, o martes, antigamente, saía justamente un cabalo e un touro. O martes pola tarde, chegaban, facían como unha especie de razzia, desfacían así medio a festa e volvían a desaparecer, non? Un escornando e outro trabando ou dando couzas. E estou ainda tratando de recordar o da parroquia. O do caso é o Concello de Castrelo de Miño. Descubrimos que aí saía, estaba relacionado con, eles en vez de seráns ou de fiadeiros, lle chamaban trulladas, e aparece na época do entroido, e aparecía tamén como unha especie de
creando caos, saía unha parella e unha era, efectivamente, era como unha vaca, pero a outra era unha cegoña. Perdón, minto, non era vaca, era mi muliña e pica cigüeña. E o feito de que aparezan os dous asociados e asociados ao tema das trulladas, como lle chaman eles, na época do Entroido, me indica que sí, que eran dúas figuras e sí, por decirlo así, sí, tradicionais, pero polo que eu sei, eu creo que é a única referencia que teño, creo que na península, da presencia dunha cegoña como zoomorfo. Sí sei, en cambio, que na zona de Polonia, na zona de Europa do Leste, era unha figura que sí que aparecía. Pero, bueno, xa digo, o introduzo, o comento porque saltou aí pouco, e xa digo, mi muliña e pica cigüeña. E o que quería decir realmente con todo isto é que en moitos lugares estas figuras aparecían e o que facían eran desfacer a festa. E xa me ten saltado en, pois non sei, polo menos en 3 ou en 4 sitios onde a súa función era eso, chegar de sorpresa e desfacían o baile e desfacían a festa. E tal como aparecían, despois tamén desaparecían. Entón tamén, sí, son figuras tamén que hai que seguir esa pista e, sobre todo, as cousas que cousas facían, non? Que é o que lles dá significado. E así un pouco, bueno, por concluir todo isto, a pregunta que tiña para o final, e é que, sendo o porco unha figura tan importante na cultura galega, non? Pero realmente, nas últimas décadas que a sociedade galega mudou radicalmente, non? E esta mudanza, pois, lóxicamente, tamén afectou a como vemos o porco ou a súa presenza, non? Quero dicir, ti pensas que con todo a súa importancia permanece na sociedade galega? Alén xa dunha cuestión gastronómica, non? Quero dicir que sí, que, por exemplo, estes días vamos aos supermercados e vemos que está todo cheo xa de produtos ao porco, pero... A ver, a presencia do porco segue aí, lóxicamente, e sobre todo no tema do entroido, pero todos estes rituais, evidentemente, a matanza xa non é como era antes. Xa non é comunal, xa non é festa. Claro. Por lo tanto, todos esos ritos asociados tamén desapareceron. E despois, eu creo que iso tamén enlaza con unha pregunta que habría que facer con que é hoxe en día o entroido. E realmente é comparable a eses entroidos. A mí gustame chamarlles, non me gusta nada a palabra ancestral, tenme aí uns matices místicos que non van comigo. Entón, a mí gustame chamarlle así en plan poético eses entroidos de outrora. Queiras non queiras, dos anos 50 para atrás, e digo anos 50 porque é cómodo, estamos falando de unha civilización totalmente diferente á actual. Claro. E entón, todos estes entroidos... Volvo a poñer o caso de Vilaboa, volvo a poñer o caso do entroido Ribeirao. O entroido de Vilaboa, se o vemos agora, pero se o comparamos coa información que temos de como era antes, dos anos 50, estamos falando de dous entroidos completamente diferentes. Se collemos ese libro que vos dixen de Emilio Araúxo e comparamos como era o entroido do Ribeirao de hai 50, 60, 70 anos para atrás, e o comparamos co de agora, con todo o espectacular que é, invito a todo o mundo a ir a ver, aqueles que non foron, que vayan a ver o entroido Ribeirao, pero claro, se o comparamos con como era daquela, son dous mundos diferentes, son dous
son dúas civilizacións das que estamos falando. Claro. E claro, só poden ponderar na súa xusta medida esa diferencia aqueles que viviron eses entroidos, os que ainda viven hoxe en día vivindo este novo mundo e os que viviron e participaron protagonistas ou como espectadores neses entroidos de hai 60, 70 anos. Entón, volvendo ao porco, hoxe en día, sí, como elemento culinario, pois evidentemente sí. Despois, todos esos outros elementos dos que falamos, eso está desaparecido. Só resta na memoria. Se conserva na memoria de uns poucos privilexiados. Claro. Cada vez menos. Sí. Pois nada, pola miña parte, nada máis. Eu creo que, que é unha conversa ben xeitosa. Tocamos temas, moi diversos, moi interesantes, que supoño que aínda precisa seguir esa investigación. Non sei se en algún momento tes pensado igual concentrar todo isto nun libro ou é algo que non. Sempre contesto igual, vai ser póstumo. Bueno. E nada, pola miña parte, darche as grazas por facer parte destas xornadas, para chegar a un tema tan interesante, e ogallá poidamos seguir lendo máis sobre este tema das túas investigacións, e que atopes tamén moitísima información nova, porque creo que é unha cuestión moi interesante e moi importante. Sí, no, e a ver, aquí a importancia está en, sobre todo, esta información que de alguna maneira saia á luz e que porque digamos que non se trata que só eu pregunte, todo o contrario, cantos máis preguntemos por este tipo de cousas e sobre todo, porque moitas veces un non sabe tampouco que preguntar e normalmente se pregunta con respecto a cousas que o que dixemos antes, non? Que normalmente hai tendencia a repetir cousas que xa recolleu aí nos anos 20 do século pasado, non? E entón hai que ir a preguntar directamente aos protagonistas. Claro, totalmente. Nada máis, deixámoslo aquí, deixámostes a marchar, que son horas de cear, e nada. Como digo, pois, darche as grazas por facer parte destas conversas. Encantado. Gracias. Unha aperta. Chao. Chao. Bueno, agardo que vos parecese interesante o tema. Só un pouquiño do interesante que me pareceu a min, que era algo, ademais, que quería, usando o seu momento, puiden ver esa conversa da Sociedade Antropolóxica Galega, das súas xornadas. É un tema que dá para moito, tamén en concreto a cuestión de todo o que hai alrededor da matanza. E nada, esta conversa, como vin que seguiu entrando xente neste final de conversa, pois vai quedar dende xa subida no YouTube, mañá pola mañá quedará subida en formato podcast no iVoox e no Spotify. E nada, emplazarvos a vindeira semana, o vindeiro mércores ás 8:30, vamos ter a última charla destas xornadas en Troido, que vai ser sobre a figura do oso de Salcedo con Felipe Castro. E nada, ali estaremos e tamén animarvos a escoitar as outras, o Entroido de Aguas Santas, o Courel, hai moitísimas cousas aí para ver. Nada máis, deixámolo aquí, graciñas a toda a xente que estivestes nestas 3 xornadas desta semana, graciñas polo vosso apoio e vémonos a vindeira semana. Grazas, boa noite e chao.